2025 e tocounos moi de cerca como sociedade e como institución. Queremos, en primeiro lugar, trasladar o noso máis sentido pesar á familia da víctima e tamén á veciñanza das ermitas, que está a vivir con dor e incredulidade unha perda que nunca deberá ter. Un crime como este non pode pasar sen unha resposta contundente e comprometida por parte de todos os poderes públicos. A violencia machista non entende de lugares, nin de idade, nin de circunstancias. Acontece tamén nos povos pequenos, nos que moitas veces a falta de recursos, o illamento e o medo fan máis difícil que as vítimas poidan dar o paso para pedir axuda. Por iso, dende o Grupo Municipal do Partido Popular do GOB, reclamamos a implicación decidida e urxente de todas as administracións, local, autonómica e estatal, para que se reforcen os medios de prevención, de atención e de protección frente á violencia de xénero, especialmente no rural. Necesitamos máis presencia e máis recursos nos centros de saúde e nos servicios sociais de proximidade, máis formación específica para os equipos que atenden a poboación, máis colaboración ca Garda Civil e co voluntariado e tamén máis campañas informativas que cheguen de verdade a xente, sin eufemismos nin distancias. A prevención non pode depender da sorte nin do tamaño do concello. Ten que ser un dereito garantido para todas as mulleres, vivan onde vivan. E temos a responsabilidade como representantes públicos de exixir que se poña en marcha todo o necesario para que ninguén quede atrás. Porque a violencia machista non é un problema privado, é unha cuestión colectiva que nos interpela como sociedade. A todas e todos temos un papel. Podemos actuar, podemos apoiar, podemos detectar sinais, podemos acompañar. Non miremos para outro lado. Lembramos que o 016 é o teléfono gratuito e confidencial para as vítimas de violencia machista. Non deixa rastro na factura e tamén se pode contactar por WhatsApp no 600 000 016. En situacións de emerxencia chamar ao 112 ou ao 062. A aplicación Alert Cops tamén está disponible para lanzar alertas discretas con xeolocalización. Dende este grupo municipal reiteramos o noso compromiso coa igualdade, coa seguridade e coa dignidade de todas as mulleres. Comprometémonos a traballar con responsabilidade, comunidade e con firmeza para que o noso concello sexa un lugar máis seguro e libre de violencia. Non estades solas, ninguna máis. Sin máis, levantamos